¿Qué tal? ¿Cómo están? Muy buenas tardes y bienvenidos un día más a Espacio Abierto, aquí en Televisión Ferrol. Vamos a seguir conociendo, como ya hemos hecho algunos días atrás, pues a los diferentes candidatos que concurren a las elecciones municipales que se celebrarán el próximo 24 de mayo. Bueno, como estamos viendo progresivamente, los diferentes partidos están presentando, si no sus listas completas, sí sus primeras fases de las listas, ¿no? Pues, por ejemplo, en algunos partidos los primeros 5 componentes de esa lista. Es el caso, por ejemplo, del Bloque Nacionalista Galego en el Concello de Ares. Esta tarde nos visita el cabeza de lista y ahora mismo también portavoz de este grupo municipal en el Concello de Ares, Emilio Mesías. Muy buenas tardes, ¿qué tal? Muy buena tarde. Bueno, hablaba yo de esa presentación, ¿no?, que se producía recientemente de vuestra candidatura a la alcaldía. Coméntanos un poco, Emilio, cómo es esa lista electoral, ¿no?, y el perfil de los integrantes, ¿no? Sí, bueno, pues a Asamblea Local, a Militancia, pues marcou uns criterios de como deberá ser, como se debería formar esta candidatura, non? E se chegou á conclusión de que deberá ser continuista con aquela renovación que se fixera hai agora 4 anos e manter, polo tanto, o núcleo forte, por decirlo de alguna maneira, que eran pois os que integramos o grupo municipal, non? Tanto o compañeiro Anxo Fernández como a min. E a partir de aí, pois incorporar tamén novas persoas, pois cubrindo tamén os perfiles pois de parroquias e, bueno, distintos ámbitos profesionais. E así é como dimos con esta candidatura destes primeiros 5 que vimos de presentar a semana pasada, non? Unha candidatura que nos entendemos que é compensada e unha candidatura que bueno, está pensada para chegar a facer unha labor de goberno, non? Hablabas de parroquias, Emilio. Me imagino que habréis recorrido pues las diferentes parroquias del concello para un pouco ir captando sensibilidades, ¿no?, dentro de vuestra agrupación, ¿no? Sí, de feito, pois algunha destas incorporacións pois foi a raíz desas charlas que todos os anos vamos dándonos polas parroquias e llevamos trasladando a información aos veciños e é desa maneira tamén como pois estes veciños se achegan a nós e piden participar tamén neste proxecto porque consideran que é un proxecto viable e moi importante, non? Bueno, y hablando de ese proceso que también se llevó a cabo en otros concellos, como es el de asambleas abiertas, bueno, de hecho el BNG concurre, ¿no?, con ese nombre de BNG Asambleas Abiertas. ¿Qué balance puedes hacer, ¿no?, de esta iniciativa del Bloque Nacionalista Galego? Esta iniciativa xa nos traballamos desde sempre, non? Esas charlas das que antes aludía, que vamos dando polas parroquias e tamén por Ares, lóxicamente, pois é simplemente trasladar á veciñanza unha información e deixar que a veciñanza se sinta en condicións de participar e de dar a súa opinión, porque o que constatamos sempre é que a veciñanza agradece moito poder falar e poder que se lle atendan as súas peticións, non sabes? Entonces, isto é, en definitiva, en síntese, o que é unha asamblea aberta, a participación de xente que non é militante e que ven a trasladar pois as súas problemáticas ou aquelas cousas que el ve interesante que levemos a cabo, non? Entonces, neste proceso de asambleas abertas, que foi un pouco máis forte nestes últimos meses, pois constatamos tamén unha forte participación da xente, a xente opinou moito, criticou tamén bastante, a nós tamén nos criticou esa falta moitas veces de que non dábamos chegado con a información, non? Sí. Debido aos casos medios dos que dispoñemos, pero que agradece, pola outra parte, todas estas medidas que estamos tomando para que a voz deles escoite. Somos o único grupo de Ares que vai polas parroquias con unha periodicidade por menos cada ano e con temáticas concretas de cada parroquia, non? E iso a xente o agradece. Y hablabas antes de esa idea de continuismo, ¿no?, en esta nueva lista que presentáis, hablando de lo que habéis hecho ya, ¿no?, en estos casi 4 años de legislatura. ¿Qué trabajo destacarías, ¿no?, en estos casi, como digo, 4 años, ¿no?
Bueno, foi un traballo, eu estou, a verdad que estou agradecido de traballar co compañeiro Anxo. Logramos aí ter un grupo aí moi sólido e logramos facer un traballo moi importante. A pesar de que temos 2 concelleiros de 13, logramos capitanear a labor de oposición, non? E isto foi porque fixemos un traballo riguroso de fiscalización, pero non só de fiscalización do gasto, que sí que é o máis importante no Concello de Ares, non? Debido á problemática grave que temos, sino de fiscalización de todas aquelas áreas, non? O sea, collemos os temas con moitísimo interés e fomos quen tamén de trasladarlle á militancia e a simpatizantes e ao resto da poboación de Ares aqueles temas importantes e decalados, e fomos tamén quen de trasladarlle esa necesidade de que se activasen, non? E entón recordo que a primeira experiencia así forte, ao pouco de entrar, porque nos entramos no ano 2011, acórdome que fora o tema do palco, non? O tema do palco fora un tema importantísimo para nós, porque non entendíamos como o goberno tiña en proxecto, aprobado xa, o derrube do palco, non? Entonces nós aí artellamos unha serie de medidas para destacar ese tema e para dotalo de importancia que realmente tiña, non? E con eso, pois fomos quen de mobilizar unha parte da veciñanza para que se dese marcha atrás dese proxecto, non? E a verdade é que é moi satisfactorio agora, para mí me resulta moi satisfactorio ir ali ao palco cando vou ali pois con as fillas e tal, e ver como está eso aí e pensar como é posible que quixeran tirar eso, non? E por outra parte penso, se o BNG non activase toda esa campaña e non mobilizase os veciños, estaríamos sin o palco, unha cousa que a mí me parece increíble, non? Bueno, pois, igual que o palco, houve outros temas onde o BNG foi quen de activar a esa veciñanza. Por exemplo, o tema da estrada de Ares Chanteiro, pois é un tema onde nós fomos seguido a Cervás e Chanteiro e a Lubre, falar con esa xente para axudalos e poñerlles toda a nosa a disposición como organización para que se activasen os veciños e que os veciños se organizasen para reclamar unha causa que nos consideramos xusta, porque en realidade ese é o traballo que temos as organizacións, poñer a disposición dos veciños todo o noso traballo e toda a nosa axuda para que mesmo eles sexan quen de mobilizarse por unha causa xusta, como é o caso da estrada de Chanteiro, ou como pode ser o tema do pexón en redes, onde gracias á nosa charla tamén ali, pois os colectivos, un colectivo de veciños e veciñas de redes se movilizaron e crearon unha comisión de seguimento para o pexón. ¿Se puede decir, Emilio, que el BNG ha dado más protagonismo del que quizás tenía hasta ese momento la ciudadanía de Ares? Sí, nos entendemos solo a política como participación, pero non como participación institucional, que lóxicamente ten que ser, senón tamén como participación veciñal. Os veciños teñen que ser exixentes, e cando digo exixentes, teñen que exixir. Teñen que agradecer tamén que se están facendo o traballo, porque o estamos facendo entre todos e todas. O traballo que nos estamos facendo é un traballo que nos queremos que teña repercusión social para todos e todas, non? Na mellor das posibilidades. Entonces, os veciños e veciñas pois agradecen ese tema. Bueno, y mirando ya al futuro, Emilio, hay una reclamación que no solo el Concello de Ares la tiene, ¿no? También hay otros concejos en la comarca que están ansiando esta infraestructura de la que voy a hablar ahora, ¿no? Ese centro de salud. Recientemente el parlamentario, el portavoz del BNG en Galicia, Francisco Jorquera, pues realizaba una visita a la comarca por el Centro de Salud de Nalón y por el Centro de Salud también de Ares, ¿no? Bueno, coméntanos un poco los contenidos de esa visita y cuál es la posición del BNG respecto a esta demanda, ¿no? Efectivamente, o compañeiro Jorquera estivo a semana pasada no Centro de Saúde de Ares, ali reunímonos pois, con o responsable do Centro de Saúde, non? Con o doutor responsable, e o que fixemos foi trasladarlle as nosas iniciativas que se van presentar agora, que se presentaron xa no Parlamento, unha pregunta oral en comisión e máis unha iniciativa para que trasladarlle ao doutor encargado e ao mesmo tempo recibir do doutor de primeira má cales son as necesidades dos profesionales, non? Porque a fin de contas os profesionales son que mellor saben cales son as necesidades xunto con os usuarios, non? Entonces, en eso constou a visita do compañeiro Jorquera e dedixamos ali esa petición que o único que pedimos é que se faga o centro de saúde. Unha cousa tan básica que se faga o centro de saúde dunha vez, porque levamos máis de 10 anos con este tema.
e nada dice que se vaya a facer, porque o ano pasado houve unha partida nos orzamentos da Xunta destinado á creación dun novo centro de saúde. Hai 2 anos tamén houve esa partida, pero este ano 2015 xa non hai a partida. E o asombroso que nos parece é que o alcalde, que é o primeiro que ten que reclamar o centro de saúde, non o reclama. Co cal non só hai unha política que nos está a perxudicar por parte da Xunta de Galicia, que non fai o centro de saúde, senón tamén hai unha corresponsabilidade grande, esa lealdade institucional moitas veces que parece que están de acordo o alcalde e a Xunta e non quere facer o centro de saúde. Nos vamos a seguir con as nosas medidas. Hai unhos meses fixemos unha recollida de sinaturas diante do centro de saúde, houve máis de 300 sinaturas e os veciños e veciñas queren o centro de saúde. Nos non vamos a cesar na nosa intención de que se faga, pero xa, o centro de saúde, porque é unha necesidade, non estamos falando de un capricho. Non conta con espazo suficiente, así non lo trasladou tamén o responsable do centro de saúde. Non temos personal, porque estamos compartindo pois unha plaza de pediatría xunto co Concello de Mugardos, verdad, a media xornada. Logo temos un grave problema nas temporadas de estivais pola cantidade de visitas que nos chegan a Ares e que non chegan os médicos de desplazados que nos mandan, non? Entonces, non se trata de un capricho, non se trata de que queremos un edificio novo, queremos un edificio novo e que se dote de personal e de servizos para atender as demandas dos veciños e veciñas. Decías antes, Emilio, que la Xunta pues, establecía en sus presupuestos anteriores, no el de este año, diferentes partidas para ese centro de salud. ¿Tienes conocimiento de, aunque no haya valido para una construcción, que se vea si ha servido para algún trámite o algún avance administrativo? ¿Qué información tenéis en ese sentido? No, esas partidas estaban nos orzamentos, pero non se dispuxo delas. Non se dispuxo delas porque iban directamente a facer o centro de saúde, non? Por que non se fixo? Non se fixo, primeiro, porque a Xunta non quixo, e segundo, porque o Concello tampouco lle puxo as pilas e apretou a Xunta para facelo. Porque o Concello tamén ten aí unha responsabilidade. O Concello ten que dispor dun centro provisional para, mentras se fagan as obras, levar para ali os servicios. O Concello iso non o ten. Por iso o Concello, por iso o alcalde, non presiona a Xunta. Porque a Xunta lle vai a decir, si nós temos estes cartos aquí, pero ti tes o centro provisional, non o ten. Entonces, por iso se entende que o alcalde non moveu un solo dedo nestes anos para facer o centro de saúde. Bueno, sin duda una infraestructura importante. Y hablando de esta legislatura, antes al principio hablabas, Emilio, de la situación económica del Concello de Ares, ¿no? Si se hace un balance de este gobierno del PSOE en este municipio, por ejemplo, en ámbitos como la economía, ¿no? ¿Qué análisis podéis hacer ya una vez casi terminado el mandato, ¿no? Bueno, a economía xa todo o mundo sabe que é un dos temas máis graves e que ten lastrada a labor de goberno no Concello de Ares, non? Estamos con unha situación económica, o alcalde nos generou nestes 8 anos unha situación económica con un endebedamento que é o máis alto de toda a etapa democrática. O sea, nunca o Concello de Ares chegou aos límites que chegou agora, non? Eso foi por un descontrol no gasto. Eso xa está claro, non? O Concello de Ares aderiu a ese plan de pago a proveedores porque tiña unhas débedas das que nós non tiñamos coñecemento. Por qué? Porque nós, a pesar de fiscalizar o gasto, non só podemos fiscalizar aquel gasto do que temos constancia, quero dicir, pero as facturas que tiñan escondidas debaixo do queixón nós non as tiñamos contabilizadas. E é aí onde aflorou todo el tomate, non? É aí onde nos dimos conta realmente da catástrofe que nos meteu este alcalde, non? Entonces, a situación económica é moi complicada e había unha maneira de atallala, non? Entonces, cal é a maneira de atallada? Nós, unha vez que fiscalizamos, facemos o análise, non? O sea, unha vez que vemos que hai esa débeda, facemos o análise. Por que chegamos a esa débeda? Unha vez que sabemos por que chegamos a esa débeda, pois o que facemos é pensar cal é a solución, non? A solución, desde logo, non era cargarnos veciños e veciñas todo ese toda esa carga, non? A solución era rediseñar o Concello para que non teña tanto gasto. Por qué? Porque se hai moitísimos asesores, como houbo, porque se están externalizando servizos que deberían de prestar os funcionarios do Concello, porque se estamos con unha
cunha plantilla de personal que é demasiado grande para as necesidades do Concello, estamos despilfarrando gasto, non? E isto quero decir que hai un descontrol absoluto, pero xa non só do gasto, sino da cuestión administrativa. Mira, hoxe vou a dar unha noticia aquí, unha primicia. Eu tiven que reclamar ante Facenda o concepto do IBE do saneamento, porque o Concello de Ares está cobrando un IBE polo saneamento. Nos entendemos que non temos que pagar o IBE, os usuarios e usuarias. Refírome á factura que ven da auga e no concepto de saneamento que o IBE que estamos exentos e que non os temos que pagar. Bueno, pois durante todo o 2014 estivemos pagando o IBE. Eu fixen unha reclamación ante Facenda e ora supoño que Facenda se dirixirá ao Concello a ver en que medida nos aplicou ese IBE. E supoño que o seguinte paso será devolver esas cantidades aos usuarios e usuarias. Bueno, si isto é así, como nós creemos que vai ser así, estamos ante un caso gravísimo de deixación de funcións e un caso gravísimo de pasotismo, porque ao fin e ao cabo estamos ainda non lles chega con poñernos os impostos que nos puxeron, que son irracionais total, sino que ainda encima nos cobran indebidamente. Bueno, es que eso sería un caso, pero un caso gravísimo, non? Entonces, estamos á espera de ver si se dirixe Facenda ao Concello de Ares, non sei se xa o fixo, e estamos tamén en alerta a ver o que pode se supoñer eso, pero se eso supoñe así, ou ben Facenda ou ben o Concello, non sei a quen lle tocaría, nos tería que devolver esas cantidades do mal cobrado. Hablabas ahora de impuestos irracionales, Emilio. ¿Qué política fiscal propone el BNG, ¿no?, para el Concello de Ares? Bueno, unha política fiscal que o que non faga é estrangular aos veciños e veciñas e ao que nós entendemos como ese tecido que pode ser comercial e hosteleiro, por exemplo, non? Por poñer un caso. Taxas e outros impostos, non? Nós non entendemos como un pequeno comercio que ten un traballador paga, e que é un autónomo, paga o mesmo que un comercio con un supermercado grande, con moitos traballadores e tal, paga o mesmo en conceptos como, por exemplo, o lixo. Por que están dentro do mesmo saco, que é unha tarifa comercial, un comercio pequeno de un usuario solo, que apenas xenera lixo, que é unha gran tal? Ou, por poñer outro exemplo, esa mesma persoa paga máis polo comercio que pola súa propia vivenda, cando en realidade o que está a facer é moitísimo menos uso, tanto da auga como do lixo, non? Entonces, eso é importante porque cando falamos de políticas de apoio ao comercio, esa é unha política de apoio ao comercio. Quero dicir, non lle metas máis impostos dos que realmente ten que pagar, non? Entonces, esa é unha das políticas. E outra, tamén, que o Concello non quere nin oír falar deso, e que nós sí que vamos a poñer sobre da mesa cando gobernemos, vai ser o feito de que haxa unha bonificación dependendo do tipo de familias que haxa, non? O sea, as familias numerosas pois teñen que ter unha bonificación como teñen en moitos dos sitios, o veciño Concello de Mugardo sosteñen, non? Entonces, ese tipo de políticas fiscais son as que, digamos que non van a sacarlle as castañas do lume a calquera, pero axudan e son xustas. O máis importante que son unhas políticas xustas e que o Concello non quere aplicar porque eso indica que van a recadar menos, non? Pero eso que menos de recadas aí, recolleo por outra banda por ese exceso de plantilla que tes, por esos contratos de asesoría externa que tes e tal, e que non señan os veciños os que teñan que pagar o pato. Hablabas ahora de comercio, eso me lleva a hablar de empleo, ¿no? ¿Hasta qué punto crees, Emilio, que en estos años el Concello de Ares ha luchado contra el paro, ¿no?, que es algo que afecta a Ares y a toda la comarca en general, ¿no? Bueno, en Ares non hai política de emprego. Entendendo política de emprego como aquela que se dispón para favorecer o emprego, non? Pero para favorecer o emprego de maneira
autónoma dos veciños e veciñas, ou de que haxa persoas que teñan a posibilidade de poder dinamizar ou de poder emprender. Non hai políticas de emprendemento, non? As únicas políticas de emprego están cerradas ás escolas Obradoiro que podemos recibir, pero de o Concello non se está favorecendo ese emprendemento. Nós si o temos super claro, o sea, hai que facer o que se chama un viveiro de empresas, que dotar no Concello de Ares pois de todos os mecanismos, tanto de asesoría como de espazos, para que os profesionais podan comenzar a emprender. O máis difícil do emprendemento son os primeiros anos, e aí é onde ten que estar o Concello axudando. O Concello non ten que contratar, o Concello o que ten que favorecer que se contrate e favorecer que se emprenda, pero con políticas non hai. Y hablábamos antes de una infraestructura importante, ¿no? Me recordabas esa carretera entre Ares y Chantero. Y hablando de infraestructuras, ¿de qué forma o hasta qué punto ha avanzado Ares en este mandato, Emilio? En canto a infraestructuras, eu considero que algunhas cousas se fixeron demais, e o problema non está en facelas, porque claro, podes facelas porque te ven a subvención de un lado. Por exemplo, o caso da xuventude, non? O caso da xuventude, que, bueno, que ese é un caso sangrante, non? Porque fíxose mediante o plan E de Zapatero, o famoso Zapatero, e entonces, ahora resulta que nos reclaman 240.000 euros porque non estaba ben xustificada ou porque non se fixeron ben as labores de vixiancia, de seguimento dese tipo de subvención, non? Bueno, hai infraestructuras que son válidas, como digo esta da Casa da Xuventude, a pesar de que nos reclaman 240.000 euros, e esperemos que non os haya que pagar, porque eu sempre digo, se hai que pagalos, a crise que apague o capital. O sea, se o Concello recoñece que fixo mal as cousas, a ver, ten que haber unha responsabilidade, aquí non podemos pagar todos o pato, non? Bueno, pois hai outro tipo de infraestructuras, como por exemplo, a cidade deportiva de Pedrós, que tanto o alcalde botou para arriba, e que resulta que están completamente abandonadas. O sea, calquera que vaya a ver, ainda eu estiven hai 2 semanas por ali, calquera que vaya a ver o que son os vestuarios, ven que é un abandono total. E o campo, pois ali non se pode xogar. Pódense plantar patacas, pero non xogar, non? É un perigo para os nenos por culpa das lesións, non? E, bueno, que decir das pistas de pádel, non? Que non teñen a saída que pensaban que iban ter, non? Son as pistas descubertas e na comarca pois hai pistas cubertas, non? Que a xente onde vai, sobre todo en inverno, non? Bueno, total, hai unha serie de infraestructuras que se foron facendo realmente sin saber se eran prioritarias ou non, non? Entón, eso leva como lastre o mantemento. E claro, se non hai diñeiro para manter, acabanse estropeando. E se se acaban estropeando, logo sabemos o que pasa con as cousas abandonadas, non? Entón, por eso nos facemos fincapé en que o que hai que facer son aquelas necesidades e aquelas prioridades, sobre todo tendo en conta dos recursos dos que dispoñemos, que iso é o que non tivo en conta o alcalde e por eso se lle foi a man no gasto. Bueno, ya para terminar, Emilio, quería preguntarte por algo que además de a la zona de Ares, afecta también a todo el ámbito sur de la comarca de Ferrol, ¿no? Como es el saneamiento de la ría. Bueno, ¿qué balance puedes hacer de todo lo que se ha hecho en este sentido y qué futuro a medio y largo plazo ves para la ría, ¿no? Bueno, era unha necesidade urxente, non? Afortunadamente, a día de hoxe xa podemos decir que eso funciona e funciona ben. Nos estivemos ali nas instalacións da EDAR porque quixemos coñecer de primeira má o seu funcionamento, non? E, bueno, hai como 3 semanas ou así, fomos, o compañeiro Anxo do grupo municipal e máis uns militantes, fomos a ver ali in situ as instalacións e ali nos presentaron o personal e nos mostraron o funcionamento, non? E, bueno, todo o ciclo, unha cousa moi interesante e que eu animaría a xente de Ares, xa o Concello deberá facer, non? Pois potenciar esa visita, porque eso podese solicitar, un grupo de veciños poden solicitar e ir a ver, e é moi importante porque moitas veces temos as instalacións e pagamos impostos e non sabemos realmente o que costan as cousas, non? E cando chegas ali e ves todo aquilo e todo o que custa aquilo e a necesidade que temos de que todo eso vaya ben, pois sí que é moi importante que a xente saiba, non? A xente debe saber tamén para que van os impostos. E aquí é moi importante. Xa digo, chegou moi tarde
o sea, porque a necesidade era moi anterior, non? Pero, bueno, afortunadamente agora está funcionando máis ou menos ben. Hai uns problemas aí en algunhas estacións de bombeo, como é o caso de Redes, non? Que están sin solucionar e que nos estamos pedindo que se solucionen porque están causando molestias aos veciños e veciñas, non? Pero, bueno, salvando eses detalles, esas molestias que nos pretendemos que se arranxen dunha vez, o resto eu creo que vai a ir moi ben e que era unha necesidade que o Concello de Ares pues, tiña que ter. Bueno, pues sin duda importante ese servicio para todos los vecinos. Bueno, Emilio Mesías, candidato del BNG a la alcaldía de Ares, ha sido un placer tenerte aquí una vez más. Muchas gracias por haber estado. Muchas gracias a vos. Y a ustedes también, como siempre, muchas gracias por haber estado ahí esta tarde una vez más con nosotros. Ya saben que este y otros programas los pueden volver a ver en nuestro canal de televisión a la carta en YouTube. Nos pueden seguir también por la red social Facebook y en directo en nuestra página web tvferrol.es. Buenas tardes, hasta luego.